De feito, xa ao outro lado do fío telefónico para que nos comente como foi ese partido ao presidente e tamén adestrador do Fontemayor. Suso Dubra, que tal? Boas tardes. Boas tardes. Bueno, antes de nada, enhoraboa, porque imagino que non foi doado gañar a todo un campeón galego e ao vixente campeón de Liga. Non, a verdade é que non foi doado porque estamos falando, como te ben dices, do actual campeón gallego, a verdade, con unha plantilla impresionante, a verdade que foi un partido difícil, pero bueno, ao final podemos sacarlo adiante. Moito mérito, ademais tendo en conta que o Fontemayor sube de categoría, polo tanto este ano podemos dicir que é debutante entre comiñas porque xa participou en campañas anteriores en esta división, pero que este ano é o de reentrada de novo en esta categoría. Sí, a verdade é que sí, que somos, digamos, novos, aunque non somos, digamos, debutantes, pero bueno, vimos de primeira, de facer unha gran tempada e, bueno, digamos que o calendario non nos foi precisamente moi axeitado, tendo que en conta que empezamos xogando no campo do Olímpico, un subcampeón, un equipo que sempre está aí arriba, e despois a continuación xa nos tocou recibir o tal campeón. A verdade é que sí, o calendario é así de caprichoso, ás veces dous partidos xa deixamos atrás ao campeón e ao subcampeón de Liga, como comentas. Sí, a verdade é que o calendario foi, como ti ben dís, así caprichoso, pero bueno, como ven, como hai que afrontalo. Bueno, podemos decir que unha de cal e outra de area. A verdade é que son dous equipos contra os que está claro que perder entra dentro das posibilidades, pero aínda que na primeira xornada o Olímpico de Ruti sumaba os 3 puntos, agora na segunda, como dicíamos ao principio, victoria importantísima. Sí, a verdade é que despois de haber perdido a primeira xornada, como ti ben dir, nun campo dun aspirante a estar aí loitando polo título, a verdade é que recibimos o campeón e a verdade que era un partido que se presentaba bastante difícil, pero bueno, conseguimos sacarlo adiante, penso que incluso de maneira brillante, porque ao longo do partido penso que fomos superiores e acreedores ao triunfo. Comentamos entón cal pode ser este ano o obxectivo do equipo. Lóxicamente, cando un conxunto sube de categoría, o primeiro ten que ser a permanencia. Sí, a verdade é que a nosa primeira premisa é intentar a permanencia, intentar asentar o club na máxima categoría, e, bueno, todo o que veña a maiores sería, benvido, pero o principal objetivo é a permanencia, e, bueno, intentar conseguila o máis holgadamente posible, non pasar apuros, e, bueno, a ver como se vai presentando a tempada. Ademais que non é pouco, non? É porque nesta categoría están os mellores equipos desta Liga de Veteráns e ademais me comentabas antes a micrófono pechado que o Fontemayor de momento non ten unha plantilla demasiado amplia. Non, a verdade é que non temos, xa non é que teñamos unha plantilla moi amplia, que temos, estamos tendo bastante problemas de lesións, e, bueno, estamos traballando para aí 2 ou 3 incorporacións que nos van a dar un alivio grande ao longo da tempada, e, bueno, esperamos que culminadas con éxito, e, como ti ben dices, é unha tempada que unha categoría na que agora nos enfrentamos aos dous primeiros clasificados da tempada anterior, pero que en calquer momento podes perder con calquera porque é unha categoría con moitísimo nivel. A seguinte xornada, imagino que xa preparando no equipo ese seguinte partido que será contra o Val. Sí, estamos xa pensando no noso primeiro desplazamento xa, digamos, longo a terras ferrolanas, e, bueno, tamén un conxunto que visto o ano pasado que podemos a sorte de ver en 2 partidos, un equipo con moitísimo nivel, que xoga moitísimo fútbol, e a verdade que ali na súa casa, sobre todo, é un equipo difícil de gañar. Pois a ver se hai sorte. Antes de nada, sobre todo, dar enhoraboa por este brillante inicio de temporada contra os mellores equipos, campeón e subcampeón de Liga en esta división de honra, e sobre todo moitísima sorte nos seguintes partidos. Moitísimas gracias. Pois igualmente falamos máis adiante. Vale, gracias. Un saúdo.